Benvidos a este faladoiro sobre ciudadanía e turismo que o Ateneo de Santiago organiza, constatando que hai unha profunda preocupación entre amplios sectores da ciudadanía ao respecto de como ven desenvolvéndose o turismo en Santiago, especialmente nos últimos verdadeiros 10 últimos anos. En este sentido, o que se trata en este faladoiro é de debatir, escoitar as distintas planteamentos, as distintas situacións, os distintos análisis que se fan desde as propias entidades representativas dos ciudadanos, dos vecinos da nosa ciudad. En este sentido, van a participar a Asociación de Vecinos do Casco Histórico, o seu presidente Roberto Almuiña, aí a mi izquierda, a Federación de Asociacións Veciñais do Rural, con Dona Cruz Vázquez, a Asociación de Veciños do Barrio de San Pedro, con Mercedes Bertomeu, a minha dereita, e a Plataforma de Galeras con a nosa encarnada. Muchísimas gracias ás 4 entidades e vamos a inmediatamente a darles a palabra a cada unha delas por un tempo aproximado 5 ou 7 minutos para que expoñan as súas impresións, os seus análisis, as súas reflexións sobre o que está a suceder nos distintos espacios urbanos da nosa cidade como consecuencia do impacto do turismo. Despois, abrirase un debate, preguntas por parte de todos os asistentes e trataremos de complementar ou completar toda a situación que se está a producir na nosa cidade respecto ao sector turístico. Por tanto, vamos a empezar en primer lugar, si os parece, por Mercedes, que estás aquí a miña dereita como representante da Asociación de Veciños do Barrio de San Pedro. Bueno, a todas e a todas, quero dar as gracias a que moderador por convidarnos e ao Ateneo por volver a poner un pouco este tema no que é o debate público, que, como ben decía Cruz hai un minuto, toda a reflexión é pouca e sempre vou reflexionar. Eu vou comezar explicando un pouco o percorrido histórico que ten a nosa entidade con respecto a este tema, porque penso que influe bastante na percepción que agora temos da situación. Para nós o tema o conflito, o desequilibrio entre a nosa vida de barrio e o turismo, a actividade turística, nós estamos a favor do turismo. O que entendemos é que hai un desequilibrio que está danando gravemente a nosa comunidade de barrio. O primeiro indicio desto vímolo que é unha historia longa, no ano máis ou menos, calculo, no 2014. Eu lembro porque era eu a presidenta e estaba gobernando o Partido Popular, que neste caso dá igual o partido que tenga, vale? Porque empezamos a ver que no verán, na Semana Santa, en certos fins de semana en que había picos no servicio público de recollida de lixo, rúas principais de primeira, é dicir, que se recolle o lixo todos os días como conxeiros, o lixo estaba aí dun día para outro. O sea, nós tiñamos que deixar o lixo ás 9 da noite, pero que logo pela mañá ali estaba, non? Empezou a haber nese tempo queixas xa da veciñanza por ruídos, hai unhas horas, queixas de xente que estaba en negocios baixos, porque, os propietarios empezaban a facer así algún tipo de negociación extraña, tipo subidas, un pouco de, se non te gusta, deixo para un albergue. Eso era 2014, 2015. Nos xa nese tempo foi cando empezamos a formular e falar claramente da necesidade dunha taxa turística e de limitar
naquel momento pensábamos fundamentalmente na protección do noso comercio. Limitar os cambios dos baixos de Concheiros, o sea, os baixos da Rúa Concheiros son enormes, e os da Avenida de Lugo enormes, o sea, en calquera baixo desos non hai, na zona de plan especial hai moi poucas concentración de baixos tan bons comerciais, non? Que son os que sustentan o noso comercio. Nos estamos ali nos supermercados, cafeterías, fronterías, pero para que eso exista son necesarios locais comerciais de cierta superficie, non? Entón, nese momento vimos, e efectivamente así sucedeu, que hubo 3 que se deslizaron hacia un negocio albergue, non? Despois diso, bueno, pois entrou Compostela Aberta, nos fixemos o que nos facemos, que é lobby, xantar a paliza, convencer, tal, non? Por toda esa moratoria de negocios turísticos que primeiro se fixo ata a Cruz de San Pedro, plan especial, e despois xa en tempo do alcalde Bugallo se ampliaría, non? Xa antes da pandemia realmente sufrimos o que é o impacto do turismo na nosa vida, que iso foi o proxecto, a execución e o resultado final da obra de Concheiros. A obra da Rúa de Concheiros, que ninguén pediu, foi diseñada pola Xunta de Galicia para facer unha autopista, así se chamaba Alfombra de Peregrinos. Entón se transformou o que nós queríamos que fose un bulevar comercial, porque entre a Avenida de Lugo e a Porta do Camiño hai 100 negocios, 100, e que despois do ensanche, posiblemente en termos de comercio de proximidade a día de hoxe, esa é a zona máis importante, máis que a zona bella, bueno, que o centro histórico, non? Bueno, pois meteronos esa obra que non quixemos, que ao final fixose en contra da nosa opinión. É evidente que é un proxecto fallido a todos os niveis, e non funciona como espazo de vida comunitaria, pero, bueno, eso sí, os peregrinos pasan por aí como perico por su casa, non? Non hai sombra, moi inhóspita, moi escura de noite, é un espacio inseguro, bueno, incómodo, un horror. O mundo post-Covid trouxo un mogollón de turismo e 2 anos santos seguidos que agora xa como que explotou todo, non? E para nós agora, xa dicía antes, xa non é o momento da reflexión. Para nós estamos como no cambio climático. Xa non é o momento de dicir se hai cambio climático ou non. É o momento de corrixir o impacto. Para nós, estamos no noso barrio, vivimos un momento de corrixir o impacto do turismo, porque en 2, 3, 4 anos, chao. Soportamos, con algunhas épocas do ano, niveis de ruido bastante insufribles, en zonas onde hai moita vivenda en planta baixa. Eso igual é algo que non se mirou ben, non? O sea, este cambio dos baixos... Claro, a xente vive en planta baixa e ti estás ali, pois hai os 4 peregrinos que están no hotel ou no albergue, están fora fumando, con todo o dereito do mundo, tomando unhas copas hasta as 3 da mañá, e ti estás intentando dormir, non? Temos unha percepción grave de expulsión do espacio público. Os bares están cheos 5 meses ao ano de xente, que eso está estupendo, pero o tempo é unha expulsión dos espacios nos que nós facemos vida. Nas terrazas non se pode estar, nos bancos non se pode estar, na churrería xa é imposible. Bueno, pois hai aí unha expulsión da xente, non? Hai expulsión, o sea, no noso barrio a día de hoxe que non teño piso propiedade unha persoa en risco de ter que buscar unha vivenda no outro lugar. Así, directamente, non? Todos os días, pois non sabemos moi ben por qué, o sea, sí sabemos, pero o caso que agora xa non a culpa non é dos pisos turísticos que están prohibidos, ainda que non están perseguidos os ilegais, pero está limitado, non? Pero sí, o sea, ti se estás de alugueiro, eres unha persona en risco, pois ás veces da exclusión social, porque a mi veciña o segundo, que é unha muller soa, que ten un mozo de 17 anos e que pagaba 500 euros polo seu piso, acaba de decidir que se vaya. En un solo, únicamente, é moi difícil. O sea, estás colocando a esa familia nun risco real de exclusión social. Estamos falando disso, non? Logo, pois, falaríamos da presión sobre o comercio, bueno,
toda unha serie de cousas que compartiremos seguramente cos compañeros de Pedro. Bueno, que o que nos vemos? O que nos vemos é que o momento de falar está rematado para nós. Estamos nun momento realmente de emerxencia. Apreciamos moi positivamente que este tema estea no debate social por fin, pero non será por non ter avisado, non? Pero estamos falando disto, nos facemos o que podemos, que el odio, presión e campañas como a do de Calvo, non? Que agora parece que quedou olvidado porque o Concello fixo o seu, pero, bueno, nos fixemos un decálogo hai 3 anos, que era algo que tiña que ter feito alguén, non nós non mandamos, non temos capacidade de facer nada máis que dar a paliza, presionar e convencer, non? Pero, bueno, temos eses sistemas da guerrilla, non? Pois decálogo, medios de comunicación, redes sociais e tal. E o que vemos é que eso agora ten pouco impacto, non vemos eco no goberno municipal, de feito, que non coñecemos institucionalmente a contribuir a celebrar este tema, non? E vemos que é precisa unha nova gobernanza do turismo participativa, que despois, como xa falamos outro día na mesa local, nos pensamos que as entidades que viven na zona do plan especial teñen que ter un espacio representativo propio. O sea, a nós non nos legitima que nunha mesa se reúna a alcaldesa, os grupos municipais, a Xunta de Galicia, os comerciantes e os bares, e todo Cristo bendito, e non estea ou Fonseca ou nós ou a plataforma de galegas. Porque os que sufrimos isto, do que todos vivimos, por visto, que xa aquí o profesor xa nos dixo que non era tal, temos que ter voz. A mí non me vale que un señor de Conxo opine sobre turismo, que vai opinar da miña rúa? É que non sabe o que é vivir na rúa de San Pedro un día de agosto. Entón, a nova gobernanza é a base do novo equilibrio. O eso é que nos entendemos, non? Despois, pois xa está. Bueno, moitas gracias. Ramón, seguimos contigo. Roberto. Vamos a ver, boa tarde. En primeiro lugar, moitas gracias por convidarnos a Xosé Fonseca. E o que teño que decir é que o tema de cada nova gobernanza é un tema que xa foi tratado en Santiago no ano 16. Desde o ano 16, o Concello de Santiago ten un Consello Municipal do Turismo do que ninguén debeu de oír falar, o sea, porque aquí os sucesivos gobernos que pasaron nin se enteraron. Nese Consello conta con 26 membros, 5 representantes municipales, entre eses a alcaldesa que o preside, 6 técnicos do Concello, máis o secretario que fai de secretario deste Consello, 2 representantes da Xunta, da Axencia de Turismo máis da Cidade da Cultura, 5 do sector turístico, hospedaxe, restauración, guías, axencias de viaxe e mesmo a catedral, que eu considero que tamén é turismo. E 3 do comercio, Cámara de Comercio e 2 asociacións de comerciantes. 3 representantes da USC, un que debe ser do rectorado, outro do Centro de Estudos Turísticos e outro dos cursos internacionais. 2 das asociacións de veciños e un da OCU. O réximen de sesións que é establecido no reglamento deste Consello era de ordinarias cada 3 meses, extraordinarias cando dispoña a presidenta ou cando pida 1/3 dos seus componentes. As competencias, entre outras, son recibir información, servir de canle de participación na política turística do Concello, propor criterios de sostenibilidade turística, emitir e formular propostas, iniciativas e suxestións en materia de turismo, ser órgano de consulta na normativa turística do Concello. Pois ben, en Santiago houve un plan estratégico do turismo entre os anos 2017 e 2022 que tiña como finalidade principal consolidar a Santiago como un destino turístico sostible. E atopámonos en 2024, é dicir, 7 anos despois, con que o Concello está elaborando un pacto local por un turismo sostible. Isto é unha tomadura de pelo. Parece claro que algo está fallando no noso Concello,
cando 7 anos despois seguimos intentando ter un turismo sostible e cando non se ten feito unha avaliación dos resultados daquel plan estratégico. No plan estratégico de 2017, as debilidades que atopaban os redactores, e non son todas, eran as seguintes: falta de infraestructuras básicas no casco histórico, escasa diversificación da oferta, dependencia abusiva do camiño e da catedral, perda de identidade polo desenvolvemento dun modelo fast food e souvenirs, imaxe percibida demasiado vinculada a destino religioso e pouco consolidada como cidade patrimonio da humanidade, alta concentración de visitantes nun área con alta fragilidade patrimonial, a catedral e a súa contorna, falta de estudos precisos de segmentación de peregrinos, turistas e excursionistas, verdadeiro impacto do turismo na cidade, deficiente sinalización turística, baixo nivel de profesionalización na oferta turística, baixa estadía media dos que pernotan, baixo nivel de gasto medio, emprego inestable e de calidade reducida. Entre as amenazas estaban a perda de viaxeiros respectuosos e de calidade polo comportamento incívico de algúns visitantes, a reticencia a modificar o itinerario dos visitantes porque os recursos a visitar están prefixados, o escaso interese por coñecer outros recursos distintos da catedral, o agravamento da expulsión de residentes e comerciantes, a incoherencia entre a promoción da Xunta que busca incrementar a cifra de visitantes e a do Concello que buscaba o control dos fluxos. Isto non parou aquí. O 19 do 10 do 20, a anterior equipa de goberno presentou os seus beneficiarios directos, os gremios de bares, restaurantes, hospedaxe, e o sector turístico, aí olvidouse de que existían veciños, que somos que podemos tener a obra. O Plan Municipal de Sostibilidade Turística, seguimos coa sostibilidade a costas, que tiña como primeiro obxectivo potenciar a participación da cidadanía no desenvolvemento do turismo da cidade, pero xa arrancou con mal pé porque os seus impulsores esqueceron aos veciños, que somos os que sufrimos todas as consecuencias negativas dunha política turística deseñada de costas aos intereses dos cidadáns de Santiago. Este plan non chegou a ningures e aparece agora rebautizado como Pacto Local polo Turismo Sostible, no que, polo visto, até o momento, as asociacións veciñais non contamos para os seus impulsores. As asociacións de veciños temos o lexítimo direito a que a vida privada dos veciños non se vexa alterada polo beneficio inmediato dun reducido número de hostaleiros situados en zonas moi concretas da cidade, porque non son todos os da cidade, e da Fundación Catedral, sobre todo cando isto págase cos nosos impostos. Para a Asociación Fonseca, o diagnóstico do plan estratégico segue, do ano 17, segue sendo válido, e á vista do tempo perdido é preciso mudar de maneira urxente a gobernanza do noso Concello en materia de turismo, poñendo en funcionamento de xeito inmediato e con todas as súas atribucións o Consello Municipal de Turismo. Muchas gracias, Roberto. Ahora vamos a falar con Carla. O Cruz. Mellor que acabara veo. Acabas ti. Bueno, pois eu boa tarde tamén a todos e a todas, e me sumo como a San Pedro e o casco histórico, Zona Bella, Améndoa, así acabamos antes. Centro histórico. Santiago chamamos pueblo, pero bueno, Sí, bueno, xa está, así, era unha brincadeira, ben. E moitas gracias tamén ao Ateneo por poñer estes temas na cidadanía. Porque é moi importante que aquelo que falamos pola rúa, nos bares, ou que de vez en cando decimos isto non hai que non aguante, porque é así, xa é expresión, se convirta en debate público. E en debate público, evidentemente, con toda a democracia, con toda a participación, porque coincido plenamente. Se acabou o tempo de debatir, hai que actuar. Santiago está perdido. Si dades un paseo polo casco histórico obxectivo, e mirades todo o daño que ten esa zona patrimonio da humanidade, é increíble.
os bares non poden ter pizarras, os comercios non poden colgar o que lle dé a gana. E estou falando simplemente de mobiliario, que é moi fácil, porque hai unha ordenanza, mandar que se quite e punto. E se queremos, e pasa nas nosas casas, que algo se cuide, ten que estar limpio, porque o suxo a tendencia a manchar. Entón, esta é a primeira cousa, e falo desde un barrio que a modo de ameba vimos como nos iban ocupando e comendo. Porque en Galeras, o Pombal tivo de sempre, como moi ben sabedes, antiguas pensións que se conviron en pequenos hotelinos. Prácticamente era unha parte numerosa do barrio así, pero logo vimos como ese mundo iba medrando. Primeiro, cara a Cruceiro do Gallo, en este momento Cruceiro do Gallo case que non ten vivenda, entre apartamentos turísticos, un antigo albergue que agora unha multinacional o quere convertir nun hotel de luxo, etc., perdimos prácticamente esa rúa como rúa de xente, etc., non? Pero eso tamén, nas hortas, a medida que a xente maior morre, invadiu todo as hortas. E despois, xa, mediante a reconversión dun antigo ultramarinos carnicería nun albergue, invadiu completamente Galeras con pisos legales e ilegales, porque Galeras ten un índice. Este ano nos pediron no Concello que presentáramos algunha denuncia se tiñamos coñecemento. Non é a cidadanía que ten que facer esas cousas, pero a cantidad de pisos ilegais que existen en Galeras é inmenso, porque claro, somos zona azul, é a mellor situada a respecto do que pode ser Amendo, evidentemente, non? Entón, eso que implica? Bueno, pois eso implica que en Galeras xa sabemos o que é reconvertir baixos en pisos turísticos. Xa temos exemplos. E ademais vemos na proximidade como un servizo, como era un antigo asilo, foi roubado, con a única actuación importante que se fixo nunha rúa do casco urbano, que foi Carretas, é dicir, as Carretas debía de ser o exemplo como actuar en espacio público do casco urbano. E para que se fixo eso? Bueno, Carretas xa vedes o que é, non vou a decir eu, non? Co roubo de un espacio, con unha poboación como ten Santiago Maior, que ten dereito a nos últimos anos da súa vida vivir en espacios de calidade e ben situados, e non mandar a periferia, que xa é o último, non? Bueno, pois isto está ocurrindo en todo o noso barrio, e iso deriva en que hostelería no verao é invivible por residentes, hai que marchar do barrio, porque hostelería queda completamente ocupada, e os poucos servicios de alimentación que temos, que son moi poucos, de feito, nós reivindicamos a asociación de veciños, lo vamos reivindicando xa a tempo, están ocupados desde as 10 da mañá, co cual é moi difícil acceder a eles, e cando accedes non hai ninguna posibilidade de abastecerte para a xente que reside. Eso sin contar todo o lixo que isto provoca, e algunha casa de comidas que temos na zona que impide o paso pola rúa das persoas que circulan por ela, dado o fluxo turístico que teñen, e xa non é só nos 4 meses, agora é permanente. Agora é permanente, é dicir, o sábado estaba ocupado, o domingo estaba ocupado, e ademais nun barrio que nos gabamos de que ahora se acaba de facer unha rehabilitación que realmente é moi importante para Compostela, porque Compostela non tiña moitos edificios industriais rehabilitados. E con isto quero enlazar con un tema que sale un poquinho do meu barrio, porque me podedes permitir que o saque, que é o discurso que se está dando na cidade de Santiago. Santiago ten unha catedral, pero non é unha catedral. Tu explicaches moi ben, Pancho, o peso económico que ten o turismo en Santiago. E como Santiago está convertido nun comedoiro e nun bebedoiro, os que teñen o negocio dese comedoiro e bebedoiro están ganando tamén xunto co apoio da catedral o discurso. Santiago é unha cidade de traballo, Santiago é unha cidade de territorio no rural, que é unha riqueza inmensa, constituído por parroquias e aldeas. Santiago é unha cidade universitaria, Santiago é unha cidade industrial que neste momento ten en temas de investigación vinculados á sanidade e a inteligencia artificial un mundo espléndido, e todo eso non existe. E ademais, a catedral, a través do organismo Fundación, gracias, porque ahora as palabras consigue que gran parte do investimento público, cando Santiago ten varios BICs, bens de interés cultural, se centre todo na catedral. Eu só vos poño aquí en riba da mesa unha pregunta. Se a Alameda de Santiago, que é o espacio que maioritariamente ocupamos toda a xente, tuvera o mesmo investimento que ten a catedral, como estaría? Pois a Alameda nos beneficia os residentes, porque a catedral é un ben privado e privativo. Por tanto, isto é, a respecto do discurso, algo que eu tamén quería deixar, porque a cidadanía aí temos moito que facer. Explicar que é Santiago, como vive a súa xente, e non permitir que nos devoren hasta no discurso.
Por lo tanto, este me parece un tema moi importante no que a veces non se reflexiona, e para rematar, coincido en que efectivamente no noso barrio xa expulsaron dos pisos a moita xente, e estou falando de xente que tiña un traballo, é dicir, de profes de instituto que os expulsaron simplemente porque querían vivir sós, e claro, 800 euros non o podes pagar, porque se os van expulsando, e estou falando xa da zona de Salvadas, non vos pensedes que nin siquiera é directamente en Galeras, é xa en zonas de borde, os están expulsando porque claro, e así está ocurrindo en toda a zona. Por tanto, nós somos cidadanía, queremos unha cidade limpa, tranquila e a que nos merecemos, e por tanto ahora xa é o momento de actuar, porque senón se van a producir enfrentamentos, porque hai xente que está moi alterada. E claro, soportar o ruido, soportar a porquería, soportar que ainda te digan vivides de min, como din moitas veces cando os escoitas, porque ten en conta que nós temos Fisterra, entonces aquelo é un paso permanente por ali, xa, bueno, é por ali todo o que hai que pasar. E entonces eu creo que sí, que é momento de actuar, e que ten que actuar son aqueles que teñen responsabilidade en facelo, que o goberno municipal e o consorcio da cidade de Santiago, que tamén está para eso, e esos son os que actuar. A Iglesia, eu confío moi pouco nela, a non ser que, e aquí como queda unha brincadeira, a non ser que planteemos unha nova desamortización, pero como parece ser que eso non vai a ser posible, pois e con isto quería rematar para despois, bueno, pois concitar un pouco de diálogo. Moitas gracias. Gracias, Encarna. Cruz Vázquez, a presidenta da Federación da Asociación de Vecinos Cultural. Bueno, pues buenas tardes. Me siento realmente muy agradecida de estar aquí, de ser convidada a dirigirme a este público distinguido y poder, además, hacer unha voz positiva en favor do rural. É dicir que non xa, digamos que no rural non temos unha reflexión tan profunda, porque a afección non é tanta, pero si estamos dispostos e nos solidarizamos realmente de xa sin ter esa reflexión, confiamos na reflexión feita e nos unimos a ela, é dicir, estamos dispostos tamén á acción. O rural realmente é afectado tamén polo turismo, en canto a peregrinaxe polos camiños de Santiago, que cruzan zonas rurales e que teñen, pues, bueno, certas problemáticas debido a elo. Tamén pensamos que o rural ten capacidade, potencialidade ou potencial para ter que o turismo chegue ali, pero con unha finalidade definida, evaluada, digamos, priorizada, para facer aproveitamento do seu interés. E entón, pues, bueno, queremos que o turismo se millore a súa xestión, porque consideramos que está sendo lesiva en moitos casos, e que falta, desde logo, e tamén apoiamos a posta en marcha dese Consello Municipal de Turismo. Non sei que máis podería decirles do rural, porque a problemática, digamos, está máis centrada no que é cidade, pero que hai que ter en conta que o rural é un territorio municipal, inda que moitas veces se fala de cidade, Santiago, somos Santiago e somos territorio do Concello de Santiago. E, polo tanto, nos sentimos totalmente dispostos a facer traballo, a acción, a facer colaboración e a participar, desde logo, en todo, pero foros participativos que consideremos que son realmente participativos. Eu teño que ser un pouco crítica, porque realmente non me sentí moi cómoda nun foro participativo que hubo para isto, pero que non tuvo previa información, entonces os que íbamos como representantes chegábamos ali un pouco sin saber que iba a pasar, non levábamos ninguna reflexión nin conclusión colectiva, intervimos a nivel personal e a nosa opinión. Entón pensamos que a participación ten que ser de verdad, das asociacións de vecinos, por suposto. Eu teño o honor de representar a 21 asociacións do rural de Santiago,
que todas elas, pues bueno, son personas, as que o compoñen, personas interesadas en que o noso Concello medre. Somos carentes de moitos servicios e bueno, estamos un pouco na línea de que o rural ten que progresar tamén e que aproveitar todas as ocasións de que progrese Santiago como Concello positivamente en todo. E neste caso concreto nos centramos en que o turismo ten que coller outro aire. Moi ben. Bueno, eu non vou intervir de momento, vou dar a palabra a todos os asistentes, se queredes intervir, facer alguna intervención, a vosa opinión, as vosas suxerencias, as vosas preguntas que queirades facer. Antes de que... A ver, Pepe. Bueno, non sei se me escoita. Quería, bueno, despois das intervencións quería puntualizar un tema que se agora, que é a Iglesia. A Iglesia ten moita importancia, porque a Iglesia en este momento está colapsando a catedral, colapsando pois o que é o caso histórico. Además con unha desorganización total. O podedes comprobar cando vades ao entorno da Iglesia, porque cada día a cola para acceder á catedral ven por un sitio, non? Un día ven por Fonseca, outro día ven pola Rua do Vilar e outros días pola Quintana. Pero ainda o outro día, bueno, xa o mes pasado, viña pola Vía Sacra. O sea, a Vía Sacra, como se chama? Cervantes, viña desde lá. Pois se empezaron a facer a cola por aí e aí estaba. E pois que é un problema tamén de barreiras arquitectónicas, non? Para mis válidos e demais, as escaleiras da Quintana va a ceder, non? Porque xa que non se pode hacer por outro sitio, non hai ascensor, o sea que por outro lado. E generalmente ven por Rua de Vilar ou por Fonseca, non? Que chega incluso hasta a Praza do Rodeo, non? E son miles de personas. E é máis, cando, como a entrada, cando hai culto, péchase o que é o acceso á catedral, non? Pois a xente que non entrou, porque hai un aforo, pois espera na cola, pois unha hora e pico, pero colapsando toda aquela parte tal. Iso é fácil de resolver, non? Aí ten moito que ver a Fundación Catedral en controlar pois, os accesos á catedral e tamén pois, o Concello, non? Que organizar un pouco, pero sobre todo a catedral porque ten incluso uns guardias de seguridade ou unha organización de accesos que os paga a Xunta de Galicia, non sei se con bastantes cartos, non? Pois eso eu creo que é o primeiro que había que hacer, organizar os accesos á catedral e o aforo, non? Porque eu estuve vendo datos que dá a catedral de visitantes que ten ao longo do ano e aparecen solamente o museo, non? O museo da catedral, que é o Pórtico da Gloria, museo, e depois a Torre da Carac, que tamén se pode ir as cubertas, non? Bueno, pois dá un aforo de 384.000. E da catedral, do acceso á catedral xa non dá nada, non? Pero estamos vendo que, por exemplo, a catedral de Sevilla, que dá os datos así máis ou menos ben, pois fala de 2 millóns de visitantes á catedral. E cobra. Salvo as horas de culto, non? As horas de culto, entra o aforo e despois volves a abrir, pero pagando e reservando. Porque aquí a catedral funciona ben en ese aspecto de que é un museo e o que é o Pórtico da Gloria, o demais reservas e o teñen ben organizado. Pero o outro lle interesa esa masificación, porque ingresan por outro lado, ingresan por lo que son os cepillos, as velitas e depois as tendas, non, da catedral, que te obrigan a entrar e salir por ese lado, non? Por eso quería centrarlo aí, que hai cousas que facer e se poden facer rápido, non? Eu si queres tener... Era para contestarme, porque te dixeches a mí, despois te contesto. Sí, non.
Pero falaba da catedral de Sevilla, pero, por exemplo, a que máis visitantes ten en España e en Europa casi, a Sagrada Familia de Barcelona, que está en 4 millóns e pico de visitantes. Pero eu estuve ali e teño unha organización. Non? Bueno, no, despois ya... Vale, yo como ciudadano de a pie y además vecino del Ensanche, así, es decir, así a primera vista, que es desde hace un par de años, efectivamente, incluso en el propio Ensanche, se nota cierta molestia con respecto al turismo, todos los pisos y todo eso. Yo quería preguntaros, cuando habláis de pasar a la acción, ¿qué es lo que queréis que los ciudadanos os acompañemos para ello? Porque bueno, yo soy consciente y estoy de acuerdo con todo lo que dijiste, los cuatro, pero bueno, sobre todo las personas del casco histórico de San Pedro, maderas que ya prácticamente se considera eso. Pero pues claro, decís, hay que pasar a la acción. Claro, hay que pasar a la acción, pero los ciudadanos estamos esperando, bueno, no estoy dispuesto a pasar a la acción, pero ¿cómo? No, ¿Y hay más preguntas, más cuestiones? No. José Ramón. Bueno, en relación con esto da catedral, que a mí me preocupa grandemente, decir que eu fui guía oficial da ciudad desde os anos 70, que me paguei a carreira con isto, ainda que logo deixei, pero conozco un pouco os funcionamentos de estos mecanismos. A Catedral de Santiago é unha catedral basílica. Que significa eso? Que desde a propia normativa da Iglesia non poden cobrar por el tema. Senón estarían cobrando como se fai en todas as catedrales. Pero, a pesar de eso, e basándose en normativas de protección, nos roubaron o Pórtico da Gloria os compostelanos. É dicir, a maior identificación que ten o compostelán que a catedral e o Pórtico da Gloria, eso sin duda ninguna. Para ir ao Pórtico da Gloria, eso quedou integrado de unha forma absolutamente anormal no Museo da Catedral, hai que pagar. Pero non só hai que pagar, é que só se pode estar 25 minutos vendo o Pórtico da Gloria. A mí encargou o rector explicarle o Pórtico da Gloria a un honoris causa que tiña moito interés. Os 25 minutos nos botou os guardia. Nos diron o primeiro aviso os 20 minutos e os 25 minutos vi un guardia xurado e nos botou fora. É dicir, é unha cousa tremenda o que está pasando internamente na catedral, sabendo ademais que a inversión pública nese recinto é absolutamente disparatada. E que está convertida nun negocio que non pode ir a máis, porque xa digo, vai contra as propias normas da Iglesia. E máis, as catedrales basílicas teñan que estar abertas permanentemente, 24 horas, por normativa interna da propia Iglesia. Bueno, simplemente para incidir nese tema e outros aspectos, pero non me quería alargar máis. Sí, mira, eu quería decir unha cousa clarísima. O espacio público de Santiago é competencia municipal e de policía. E o sabes ti tamén como a mí, Pedro. Non se lle pode permitir a catedral que faga o que lle dé a gana. E hai que actuar. E a acción, Manolo, é esa. É dicir, nós como cidadanía temos que deixar ben claro que o Concello ten que cumprir cas súas obrigas, que están establecidas na lei de bases do réxime local. E neste momento as está incumplindo completamente. É un problema de policía. E tanto Pepe como eu como Pancho sabemos dos problemas que hubo uns anos, donde o alcalde naquel momento, Xerardo Estévez, se tuvo que plantar ca iglesia cando querían facer algunha misa fora do recinto da catedral, poñendo como disculpa o ano santo. Non cabe xente na catedral de Santiago, e senón que vaya a Monte do Gozo, porque eso está no 93 xa se puxo en marcha. Quero dicir que isto sabémoslo porque o vivimos. Entonces é un problema de policía. Non se pode ocupar a cidade así. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, que razón o que decía Xosé Ramón, pero a Catedral de Sevilla é autosuficiente. O plan económico da Catedral de Sevilla implica que os propios riqueza que xenera a catedral se invirte no seu edificio como tal en rehabilitación e mantimento, cousa que na Catedral de Santiago non existe, porque é diñeiro público, tanto na catedral como San Martiño Pinario, e no caso de San Martiño Pinario agravado, porque o 2,100%, o 2,100% que ahora se inviste en obra pública, en patrimonio, ten en San Martiño Pinario algunha obra ilegal.
que xa ocurre, pero está ocurrindo eso. Por lo tanto, e cando me refería a Iglesia, non me refería a deixala de lado. A Iglesia é a maior propietaria de vivenda en Compostela, de vivenda, de baixos e de plazas de aparcamento. Por tanto, que a Iglesia hai que negociar esas cousas. Esas son as que hai que negociar. E se recibe algún diñeiro público, evidentemente nada será gratuito. Cando lle roban 2 millóns e non se entera, será por algo. Será por algo. Entonces, non é unha broma, é así. Por lo tanto, aí hai que actuar tamén. Pero a cidadanía podemos actuar como lobby de presión, porque estas cousas normalmente non se falan en ningún lado, como se a Iglesia fuera mente como na época da Inquisición. Non, desde o momento que ten diñeiro público o noso diñeiro temos que vigilarlo, e por tanto temos que falar destas cousas. E desde logo creo que o da Rúa hai un abandono total das funcións de policía na cidade de Santiago, pero eso pasa ca catedral, eso pasa con hostelería, eso pasa con o tráfico que entra no casco histórico que non pode entrar. Por que tanta mochila? Pero se a cidade está destruída polas mochilas que entran e polos camións. Todos os anos estamos rehabilitando as lousas do casco histórico. Non somos os viandantes, todo eso... E polo tanto, é só para aclarar. Manolo, cando decíamos pasar a acción, eu creo que a acción é esta. A acción é como cidadanía organizada, participar naquilo que nos concerne, non se trata de outra cousa, non se trata de outra cousa, para máis, penso que hai máis falábamos de que León, por exemplo, cobra 6 euros por entrar na catedral, non? E recauda 1.600.000 euros e calculan que ten 300.000. Aquí en Santiago o que calculamos que como mínimo é 1.800.000. Máis. Como mínimo. Por datos que temos. Imagínate que podías recaudar o que se recauda. Perfecto. Pero eu diría non centrar o tema na cuestión da catedral. Me parece que é un tema moito máis fondo que o tema da cidade. A cidade que está en risco de destrucción. Claramente. Si o casco histórico sigue polo mismo camino, outras zonas conexas que se están falando, Rúa de San Pedro, aledaños, galeras e aledaños e todo isto, realmente que nos queda? Que nos queda de San Pedro? Ben, quero decir que esta é a situación que todos percibimos. Me parece que expuxo moi ben a compañera Mercedes, non? Entón, en este sentido, que se trata de pasar a acción? Se trata de, en primer lugar, tomar conciencia conxunta de que, como decía moi ben tamén Encarna, de que é necesario organizarse e plantexar neste contexto. Penso que o goberno ten que ter sensibilidade para ele, o goberno municipal, organizarse mínimamente para establecer unhas líneas básicas de política turística. Non estamos, decía Mercedes, contra o turismo, evidentemente. Estamos contra este tipo de desenvolvemento turístico que se está levando adiante da man, impulsado pola Xunta de Galicia, o tema do peregrinaxe, que fai que nos últimos 10 anos se constituíran máis de 32 albergues na cidade, que se crearan máis de 6.000 plazas de vivendas turísticas, que foron as 87% do aloxamento de Santiago, que está centrado en estas dúas áreas. Xa vimos. Pero é necesario concienciarse tamén a nivel ciudadano que Santiago non vive do turismo. Claramente. Porque hai declaracións de empresarios importantes do clúster do turismo, por exemplo, que dice que Santiago vive do turismo. Non vivimos do turismo. O turismo ten un importante 12-13% do noso conxunto do Produto Interior Bruto e nada máis. Segundo punto que tamén convén suliñar é que non estamos a decir ninguna cousa distinta da que se está producindo en outras cidades españolas
europeas. Barcelona, Sevilla, Málaga están respostando de alguma maneira a través de unha serie de actuacións ao que se está producindo deste desenvolvemento turístico impacable. Quero decir tamén que desde a Organización Mundial de Turismo, nas cumbres mundiales sobre turismo urbano, se establece claramente que unha cidade que non está ao servicio dos seus cidadáns non estará ao servicio dos seus visitantes. Por tanto, o primeiro é atender aos seus cidadáns. Por que razón? Porque no turismo urbano somos os residentes, somos os vecinos os que acollemos aos visitantes e os que sufrimos os costes sociais e económicas que non se determinan por parte das entidades que se benefician específicamente do turismo, que son, neste caso, as asociacións de hostelería, as asociacións de hosteleras e outras conexas. Pero o máis paradóxico do tema, o máis paradóxico, é que resulta que todos estamos de acordo en que o turismo é unha actividade económica, pero que resulta que cos nosos impostos, cos impostos dos veciños de Santiago, se está financiando enteiramente a promoción e a publicitación do turismo. É dicir, de algo que nos destrue. Eu digo do turismo. É dicir, ni máis ni menos que 2,6 millóns de euros dedica o Concello de Santiago a financiar a promoción turística e a información turística. 2,6 millóns. Mais 1 millón adicional dese chamado plan de sostenibilidade turística. 4 millóns. 4 millóns, pero bueno, un o aporta o Concello. Os outros o aportan o Estado e a Xunta de Galicia. Quero dicir, que pasa con isto? É que a actividade económica que se pode apoiar desde unha cidade para promovela, a industria, o comercio, etc., pode ter sentido durante os anos. Pero a industria turística en Santiago é unha industria turística madura. É unha industria turística donde, efectivamente, a hostelería, o que son os hoteles, etc., ganan cartos. Non aportan ni unha peseta, ni unha. Es que ni unha. A ningún plan de promoción, a ningún plan de publicitación, ni nada. Entón, claro, isto é unha contradición enorme de que, por unha banda, os costes sociales do turismo que se han exposto aquí os sufrimos os residentes e, ao mesmo tempo, somos os propios residentes con nosos impostos municipales, que son o imposto sobre o valor engadido, o imposto de bienes inmuebles, el impuesto sobre vehículos de tracción metálica, etcétera, etcétera. Estamos pagando al propio sector que nos está destruyendo. Para que nos destruyan a cidade. Esta é a realidade. Entón, evidentemente, máis que accións tomamos, non podemos quedarnos de brazos cruzados. En este sentido, habrá que establecer unha serie de medidas que temos que tratar de consensuar. Que hai marxe para a acción máis alá das medidas. Por exemplo, hai que facer unha reflexión persoal sobre o conxunto do discurso. Eu entendo que a Igrexa, pois o mellor non debe facer certas cousas, pero a Igrexa é responsable do medio millón de persoas que veñen a machacar os veciños do barrio de San Pedro. Porque ven, esa xente, os chama a Iglesia, os que veñen no mes de agosto, os que veñen no mes de xullo, gritando e berrando, esa xente os trae a Igrexa.
Se non os controla, fora. Porque se foran de equipos de fútbol, onde vai que estaban controlados outro xeito. Entón, sí, iso é así. Ou de estudiantes, ou de estudiantes. Como podemos permitir que se expulsen os estudiantes? Efectivamente, entón, porque la noche, claro, como cidadanía, a título individual, tamén temos que facer unha reflexión normal de sentido común sobre a nosa cidade. O sea, que esta peña trae a estes xente que ven no mes de agosto. Porque ahora hai un problema. Antes esta xente viña en agosto e en xullo cando nos non estábamos. Pero agora a vida non é precaria. Hai moita xente que vive aquí no verano. E veñe máis tempo. Bueno, pero da igual, o sea, que antes en agosto aquí non estaban, non había ni Cristo bendito, pero agora hai xente no mes de agosto que ten que dormir, que ten que traballar, entón, non pode ser, es que se foran futbolistas e hooligans de fútbol xa estaban uns cantos de tiros, punto pelota, entón, eso é o que está. O que hai que facer é ver a lógica de certos discursos e destruir. Por exemplo, a taxa turística é necesaria, é que somos un pobo de merda, non chegamos a 100.000 habitantes, non temos capacidade económica para dar a acollida. Nos decimos, fulanito, que vives en Noruega, ven andando a Santiago, pero non somos quen de que cando chega polos cocheiros o contenedor de lixo polo que pasa estea limpo, porque non temos cartos. Para eso vale a taxa turística. A taxa turística non vale para disuadir. A quen coño van a disuadir 2 euros? Bueno, pois ese discurso que está Correo Gallego, o de Galicia, en todos os medios, hai que poñerlo en seu sentido. Vale? E hai que dicir, vamos a ver, que o sector cultural non subvencionado supón 7% do PIB desta cidade. 7%, sin ningún tipo de subvención nin axuda. E que di isto pode dicir seguramente calquera outro. Que calquera sector, con todo o diñeiro que poñemos no turismo, seríamos líderes mundiais. E que xa non... Iso é o que consiste pasar a acción. Pasar a acción consiste en reclamarlle ao Concello medidas claras que fomenten o apego da veciñanza coa cidade. Porque a Igrexa, unha das cousas que fixo foi expropiarnos o camiño. A ver, o barrio de San Pedro é o camiño, é que eu son o camiño, eu vivo ali, a xente que estaba ali antes camiño, igual que os que distintas somos o patrimonio inmaterial do camiño. Vale? Entón, xa estamos tan asqueados que xa nin esa parte do patrimonio recoñecemos como propio. Non? Entón, eso é dicirle a alcaldesa, a Concelleira de Cultura, é que isto hai que fomentarlo. É que ten que ser posible que un avó apoie a neno ou a nena e o leve a ver o Pórtico da Gloria, como se facía antes. Non é que me contan, non, eu non son aquí, pero que me contan. Que se daban eso, todos creo que se... Expropiarnos a catedral. Expropiarnos a catedral. E unha amiga miña que ademais é atea. Eu hai dúas cousas na acción que quero complementar contigo. Ata tal punto de que tan siquiera lembramos que somos a capital histórica de Galicia. No, capital política tamén. Pero histórica. No, claro, é que tal, claro, o sea, que cando falamos de produto turístico, ti cando pensas en Escocia, pensas en Edimburgo, Escocia. Vale, ti cando pensas en Santiago, non pensas en Galicia. Non estamos vendendo esa, que é a nosa razón de ser. A ver, aquí non vivía ninguén, É todo un tinglao que se construiu, pero tamén construiu Galicia, non? Iso hai que reclamalo, o sea, é obriga da cidadanía reclamarlo ás entidades, ao partido que goberna no Concello, os que están en coalición con él, e a oposición, porque a oposición tamén é a que difunde todos estes bulos e este discurso que favorece a uns e non a outros. Si, eu despois quería engadir dúas cousas, se é posible, cando seña... Juana, ti querías falar? Si, eu quería falar que, bueno, centrachedes o tema perfectamente e dadeslle a importancia que realmente ten a Iglesia e varios matices que fixeches. Pero a mí me parece que cada cidadanía é importantísimo e que, por suposto, o Concello e todo eso ten un importante papel no tema do desenvolvemento do mercado de abastos. O mercado de abastos que hai en Santiago, concretamente, é unha atracción turística, clarísima.
A segunda, despois da catedral. É auténtica. Entonces, aí me parece que falta algo, falta estimular a xente como viña antes cos seus produtos. Ahora non hai nada en absoluto potenciada de alguna forma, e logo ese tema que é un mercado precioso, pero reducido. Entonces casi se ocupou bastante con temas de ir a tomar el pulpito e a las 4 cositas. A mí me parece que o Concello ten aí un papel tamén para darlle un giro que é difícil. Aí nas asociacións, según o que sea, contando ca ciudadanía, debería de tomarse ese punto tamén como referente para a atención de Santiago. Vamos a ver, sobre o mercado de Santiago, decir unha cousa, neste momento hai unha comisión na que están os placeiros e estamos algunhas persoas máis. Levanse feitos dúas reunións, pero a miña aportación na primeira reunión foi que en Santiago está se dando, sobre todo na zona da Rúa do Vilar, Franco, a venta ambulante. Eu teño un amigo que trae ben co seu camión, para na Rúa do Vilar, ao lado da miña casa, este señor vai polos bares e pregunta cantas de pulpo necesitas. Lévalles as caixas de pulpo, vai ao albarán e cobra. Eso, na miña opinión, é venda ambulante. Pero que como a eso, fano igual os dos queixos, os do peixe, hai nos da carne, hai o que queirades. O Franco, a Rúa do Vilar, e Rodrigo do Padrón, é un mercado ambulante. E isto, eu cando yo comentei a Xanduro fixose de novas, dixo que non sabía eso. Pois sí, isto é pasear a Rúa do Vilar todos os días, o sea, entonces, se non vamos protexendo ese tipo de cousas, e a eses señores non os collemos, hai que facer xestión. Hai que coller eses señores e dicir, mira, se queres vir a vender aquí, tens que coller un posto na plaza, que hai, me parece que 50 e tantos valeiros. É certo que para coller un posto na plaza hai que pagar 6.000 euros, que creo non sei se en negro tamén, habría que verlo. Entonces podería reanimarse a plaza. Claro, a plaza pois se abre de 9 a 2, pois como comprenderás, gran parte da poboación que traballa en Santiago non pode ir. Entonces a que se reduce? Pois a 2 ou 3 días na semana a Plaza de Abastos. Pero os produtos de cercanía, digamos, os produtos de cercanía van o que dices ti, os levan as señoras do rural a aquel establecemento, aquel outro, e os que non temos ese establecemento, pois non vemos esa señora, non conocemos nada, nin temos a venta directa, como hai en outros sitios que fai a veces con cooperativas ou algo para alguna persona. Eu te contesto eso clarísimo. A Plaza de Abastos é tamén unha cuestión de vontade política. Xa que perdéramos a nave 5, que se permitiu, é gravísimo. Ahora, os propios placeiros, cando vas a compraros, te coñecen ou dicen, hai un exemplo moi claro. En Teo, nos Tilos, foron capaces de montar un mercado de proximidade con paisanas. Si hai vontade política, se monta, porque Santiago está aquí ao lado. E hai, por sorte, na contorna de Santiago, non era como antes, non veñen de Santa Lucía, nin de os grelos da Peregrina, nin as peras e as mazas, porque eso xa non se produce. Pero é verdad que hai xente que aposta nas proximidades de Santiago pola terra que está producindo. É cuestión de favorecer que esa xente veña. Que esa xente veña, que non poden vir todos os días porque o mellor a súa produción non chega, pero poden vir un día ou 2 a semana e fomentar eso. E iso tamén vai a favorecer que a xente venda, porque a mí o peixeiro e a señora os queixos e se me queixan de que, claro, cando eu quero chegar a comprar, ali teño unha fila sacando fotos que non fai nada. E entón protestan desto. Por tanto, isto é algo que tamén hai que revisar. E se a plaza ahora é unha cooperativa, porque foi a solución que lle buscaron, pois tamén a policía tendrá que actuar, e que eu creo que moitas cousas que se están dicindo... Non funciona. Claro, non, eu sei, pero a plaza... Claro, terá que funcionar, porque a plaza, o mercado como tal, é propiedade municipal, outra cosa que a súa explotación neste momento este máis unha cooperativa. Entón, eu sigo dicindo, hai un problema gravísimo de policía no sentido positivo da palabra. E eu digo da miña xeración, no sentido positivo da palabra. É dicir, a cidade nosa, a cidade
cidade nosa. E logo, eu o digo, non? Logo, eu creo que como cidadanía vamos a ter que facer, como están facendo en outros sitios, algunha acción pública de recuperación do espacio urbano. O están facendo en todas as cidades. E é algo que nos compete democráticamente. Porque o están facendo... E terceiro, eu creo que o discurso en sitios como... O sea, que non somos portavoces da palabra. E eu creo que iso é moi importante que o digamos. Porque é verdad que non temos os medios ni os instrumentos da catedral, pero podemos decir. O podemos decir e temos obriga de facelo, porque efectivamente Santiago é noso, e se non o defendemos nós, que non vai defender? Por tanto, eu creo que tamén temos aí instrumentos que democráticamente podemos usar e que son moi necesarios e que hasta ahora se usaron un pouquinho, porque eu ainda me pregunto co tema da vivenda, aquelas movilizacións que hubo nos anos 90, como hoxe en día non as fan, que foron pequenísimas, e se van a vivir ao Milladoiro ou se van a vivir a Bertamilán con tanta facilidade. Pois non, pois que te tendrás que mobilizar as cousas como as conseguimos. Mobilizando, non? O sabedes tamén como a min que sois da miña quinta. Non había outra vía, E as mulleres deso sabemos moito. Ben, bueno, son dunha asociación de veciños que funciona de tempo e que me acabo de incorporar, que é a de Vidán. E do que estamos parte dos veciños do que é a urbanización que se fixo con funcionarios. E o que estades a falar de sair da casa e non poder moverte ou non deixarte entrar no garaxe da túa casa nin sair, pois é que o padecemos peor que todos vós no casco histórico e de forma moito máis desagradable, porque nin siquiera nos ven a policía municipal. Que usted vaya usted a Guardia Civil do Milladoiro e claro, eu fume a Guardia Civil do Milladoiro a denunciar porque esa carga de turismo que hai é o ter quitada agua, pero o ter quitada agua bloquea toda a urbanización, pero é que eso é casi todo o ano, e o que se está a padecer non é únicamente eso, sino problemas de seguranza de tráfico, porque como non chegan os buses grandes hasta o hotel, fan a maniobra de 200 ou 300 metros marcha atrás e con eso que están despertando ás 3 da mañá ou ás 4 da mañá, que é cando acaban todas esas sesións durante todo o ano, e iso é turismo tamén. Quero dicir, que o padecemos os que estamos fora tamén da cidade e habería que segmentar eso de diversas maneiras. E para min unha importantísima o incumplimento municipal. O movimento municipal é de varias concellerías, porque a propia Policía Municipal é que fai acto de desacción total. De tal maneira que cando eu que recollín dúcias de vídeos dos conductores dos autobuses en marcha atrás, vou a Guardia Civil de Milladoiro e me din é que isto ten obligación de collerlo o Concello de Santiago, pero cando me vou ao Concello de Santiago me mandan de un sitio para outro e cando chego ao final de registro me din no, isto aquí non podemos recollerlo porque non recollemos vídeos, co cual algo que é como para intervir a Fiscalía das mesmas cousas que decían Mercedes ou Encarna, pois quero decir que dentro da cidade hai tamén unha parte do que é tomar unha postura activa como cidadáns. E eu, ainda que hai 55 anos que vivo en Santiago, a miña vivencia anterior era de Pontevedra e o que sigo pensando é hai unha diferencia abismal entre a vivencia da cidade en Pontevedra dos veciños e en Santiago. E para mí, o corazón deses asuntos está no que estades a plantexar os que vivides no casco histórico, en Galeras, en San Pedro. Hai que vivirlo como veciños. E iso é a acción. Unha acción de vivirlo como veciños. E quero rematar que estiven hai 2 meses en Salamanca e quedei abraiado porque hai vida universitaria nas rúas e eu eso en Santiago non o lembro como hai 25 ou 30 anos. Como vas a ver se temos o Colexio Maior San Clemente parado pechado dende fai anos? O sea, esa é a política que sigue a USC. Sí. Bueno, eu, antes de nada, disculpas, porque por cuestións laborais, perdíme as intervencións, digamos, media hora despois,
e estando de acordo en todo o que estades plantexando e comentando. Bueno, eu sí que creo que eu son vecina do barrio de San Pedro, levo 31 anos vivindo aquí, pero bueno, claramente, pues, por exemplo, non teño esa apego a Catedral de Santiago, non? Por exemplo, quero dicir que non teño esas vivencias, creo que moitas veces non é que choque, pero bueno, creo que son vivencias distintas. Estaré apegada a Torre de Hércules seguramente, pero a mí por Pico da Gloria, pues claro, non, bueno, pero son cosas que tamén teñen que ver, non? Con como vives tú a cidade, non? A mi Catedral de Santiago, emocionalmente, pues non me dice nada, pero ten que ver con esa cuestión, non? Que vos estades comentando, vivencias de carreras pues, máis significativas, ibades a Praza de Abastos e tiñades, bueno, pues, outros usos e costumes que eu xa nunca viví, non? Entón, en ese sentido, entendendo desde onde parte cada que as súas vivencias, non? Eu creo que xente, pois, seguramente, de idades comprendidas entre 28 e 50, que non se xa funcionariado, vale? E que, pois, por diferentes motivos, achégase a vivir a Santiago, pois, vía universitaria ou vía laboral, cal é o gran problema? O gran problema é o acceso á vivenda. E entón, no sentido de facer unha estrategia activa de movilización que pode ser diversa e variada, eu creo que eso é basicamente o principal para esa franja un pouco de idade ou de persoas que xa digo que non traballan na administración pública, que as súas condicións económicas, sociais son ben diferentes e que antes podíamos acceder a un piso de 400 euros, vale, incluso compatible con salarios medias de 1.200 euros, 1.000 euros, que é o que a maior parte da xente cobra, e agora mismo eses pisos son de 1.500 euros. Entón, hai xente que xa non é que non poida alugar a un piso, es que non pode ni siquiera facer fronte a un piso compartido con 3 personas, e non falo de estudantado, que tamén falo de xente, pois, da miña idade, que non son a administración pública. Entón, eu creo que eso que pase en Santiago, pois pasa en Madrid, pasa en Barcelona, pasa en casi todas as capitais do Estado español, non? E eu creo que por aí ten que ir. Entón, evidentemente, sería señal estupendo que a xente nova liderara esa movilización. Pero, bueno, tamén hai que ter en conta que a xente nova, cuantitativamente, son moitos menos. Moitos menos, son moi pouca xente, porque as mulleres decidimos que non vamos a ter fillos. Entón, bueno, pois claro, hai menos xente nova, non? Entón, bueno, lanzo isto, que seguramente xa diríades, pero un pouco por ver tamén estas, bueno, xentes que vimos de fora de Santiago e que nos apegaba a Santiago, era, pois, unha das cebolas de Santiago. Claro, a mí non me atrae todo o que ten que ver, pois, co Camiño de Santiago, porque non teño un apego emocional a iso, vale, respeto, entendo que é moi importante para construir identitariamente esta cidade, pero que me atrae outra maneira de vivir, pois que igual en unha cidade máis grande, como pode ser no seu momento Vigo, Coruña, pois eso non era posible, non? E por eso creo que o tema da vivenda, para mí, máis que a ocupación do espacio, porque por moito que ti consigas ese espacio regulado, se non tes onde vivir, es que dá un pouco igual que se esa unha cidade onde tranquilamente a xente veña a facer turismo, se tú non podes pagar un lugar. Sí, aí la... Tú? Sí, bueno, despois vas. Sí, a ver, simplemente quería apuntar unha cousa máis. E que ademais me preocupa, a ver, estou a favor de que se cobre unha taxa turística, eso por descontado, pero unha parte importante dos excursionistas que veñen e tocan as narices en San Pedro e pola zona bella e demais, son xente que ven en grupos e que moitas veces ni siquiera se aloxan nin en albergues constituídos legalmente, vale? Nin en albergues, nin en hotéis, nin en hostais, sino que se aloxan pois, nos baixos de San Francisco Javier, no seminario menor, que ninguén sabe tanto. Na igrexa, nos edificios de igrexa. Bueno, hostelería ilegal toda. Bueno, eu que quero dicir que esa é hostelería, entre comillas, ilegal. Que será, supoño, ingresos porque gratis non creo que veñan. Pero que ninguén é capaz de contabilizar e ninguén vai poder cargar esa taxa turística a quen veña. En algún momento alguén do Concello terá que empezar a revisar que é o que se fai con esa xente, porque esa xente realmente é a que máis vai molestar, porque é así, porque son os grupos de 40 e 50 que veñen del colegio non sei que, de non sei donde, porque deciden que boa idea facer o Camiño de Santiago unha semana,
E despois alóxanse nun baixo con su saco de dormir e marchan. Viñeron tocar as narices, non gastaron un peso porque lles dan o bocata no albergue e marchan. E de aí non vamos sacar un peso nunca. Sei que a taxa turística nos establecementos hosteleiros legais sí que vai sair, pero de aí non. E en algún momento alguén terá que poñerlle o cascabel ao gato e intentar revisar que é o que se fai. Sí, hola, vale, como falábase por aí das accións e movilizacións que houve noutros momentos por parte, pois, aquí tamén falaba a veciña do barrio de San Pedro, da xente nova e todo iso. Bueno, eu non sei se xa son nova ou que, pero máis ou menos hai dende verán, no verán, totalmente desmobilizador nesta cidade, despois retomamos, estamos constituindo, estamos tendo unha serie de asambleas abertas. As últimas foron no barrio de Almáciga, o noso obxectivo é facelas cada vez nun barrio, precisamente porque moitas de nós, por exemplo, eu non coñecía a maior parte destas asociacións de veciñas, e precisamente nos enfocamos no problema que dicía aquí a compañera do acceso á vivenda. O sea, ese como centro, non tanto o turismo. Bueno, o turismo pensamos que de alguma maneira, obviamente atravesa, forma parte dese problema do acceso á vivenda, pero bueno, poñer en coñecemento deste faladoiro que se está constituindo e tamén manifestar unha alegría tremenda por ver que, joder, que moitísima xente está preocupándose tamén por isto, porque nas nosas asambleas éramos como uns 20-25, pero claro, todos máis ou menos da miña idade, e agora recibí unha cantidad de información e de experiencias que, bueno, pues é bastante placentero. Pois parabéns, aquí estamos, a edad non importa. Alguna intervención máis? Si, eu creo que tamén teño aquí unha nota que fixen, pero que contesto. Eu teño aquí unha nota tamén. Sí, vale. Vamos a ver, o tema da taxa turística, tal e como nos sabemos, o importante é arrancar. Sí. O sea, o importante é poderse andar en unha serie de cousas. Unha é a taxa turística, porque necesitamos, o sea, cada quen pode escoller o discurso que queira, pero o poder facer unha acollida a xente que lle dicimos que veña, e que máis dicimos que veñan a pé, o sea, a ver, é que non é tal, vale? Pois poder facerlles unha acollida como merecen e que honre a historia de hospitalidade desta cidade, pois é que non podemos sacar os cartos das escolas infantís para os turistas. Punto pelota. Entón, se os turistas queren vir, temos que buscar os recursos de outros sitios. É que así, clarísimo. Vale, eso por un lado. Entón, arrancamos. Xa veremos, xa se mellorará. Vale? Despois, outro tema un pouco ligado con ese é a reflexión de a desestacionalización, deslocalización, que é o que comentaba o profesor Chantal. Pasamos de ter millonadas de xente no verán a ter millonadas de xente no verán, no, todo o ano en todas partes. Vale? Que iso provoca cansancio infinito. E que a semana pasada, sábado ou domingo, entraron 400 e pico persoas a pé que recibiron a Compostelana. Estamos falando de 90. Non, o sea, que os números son estratosféricos e despois están os cruceiros, bla, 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 non? Entón, claro que se temos esta xente todo o ano, pois claro, os recursos que precisamos tamén son moi distintos, porque non é o mesmo acoller cando ti tes o 30% da población que no agosto, recollida de lixo, auga, saneamento e tal, que recollera cando estamos a tope, non? Os primeiros afectados desto, o estudantado da xente nova, é que está unha cidade de vellos, e vellas. Non sei se os dades conta, que é outra das consecuencias do turismo. O sea, no noso barrio que no 2015 ou unha cousa así, estábamos na media de idade da cidade, que era 44 anos, que somos unha cidade moi grande, que dirían os americanos, non? Bueno, pues, agora seguramente a cidade, pues, mellor ronda os 50 anos, Non somos quen de atraer
poboación, non somos que de atraer o talento que sae da universidade, porque a maioría da xente que está aquí posiblemente veu a estudiar e quedouse, pero que agora non se queda a vivir aquí. Unha parte sí, unha parte sí, unha parte sí. Tantos non, es que marchan a vivir a Milladoiro, a vivir, o collen o tren, pero que esa xente que vive noutros sitios, vive noutros sitios. E ademais xenera 200.000 vehículos ao día. Bueno, ou van no tren e de volta, non sei que, vale, pero eso non viven aquí, somos unha cidade de xente maior. E cada vez máis, porque non somos quen de reter, ese é un efecto secundario de a expulsión da veciñanza, dos pisos e da expulsión de outro tipo de negocios. Porque a zona bella, con todo non ter coches, tal e cual, non sei que, eu digo, é que a zona bella é un lugar perfecto para todo tipo de estudios profesionais que non necesiten que o cliente veña no coche a porta da negocio. Bufetes de abogados, estudios de arquitectura, consultoras, todo ese tipo de negocios. Xente que empeza e que con ter un chiringuito pequeno onde caben os tres que empezan, é suficiente. E fidelizas, e creas apegos. E despois xa irán a miedo, pero xa están vivindo esa vida. Vale, pois eso, esa xente está expulsada, porque é imposible alugar nada no casco vello, é insufrible. Eu teño ali oficina, é insufrible. E que non se pode abrir a ventana para que corra o aire do ruido que hai, non se pode facer unha fotocopia, é insufrible realmente ter ali un negocio, que é o seguinte que habría que facer, xerar nesas zonas unha economía diversificada. Eu coincido con Mercedes en que o tema de vivenda a mí me parece neste momento o tema máis grave, porque no noso barrio a xente que expulsaron, e disculpe, eran profes de instituto, mire de que nos estou falando, profes de instituto, e os expulsaron, e non é un caso, nin dous, nin tres, porque ao final te coñecen e cho veñen a decir pola rúa, por tanto sabemos, non? E logo, verdade, eu creo que a taxa turística, a primeira medida que había que tomar é que o lixo fora universal e igualitario en todo Santiago nos meses de carga turística, que non se limpe só unha zona. Eso sería o primeiro, para que a cidade esteña limpa. Para que a cidade esteña limpa. E cando digo a cidade, digo o territorio de Compostela, os 221 km cuadrados, en igualdad de condicións, que teñen dereito. E a partir de aí todos os servicios. E logo, que lo pagan. E logo hai unha cousa que é moi importante, evidentemente, hai que sentarse a falar de que ocorre en Belvís, que ocorre en Santa Clara, que ocorre no Carmelo, que ocorre en San Martiño Pinario, que ocorre no Servicio Doméstico e que ocorre en San Paio de Altartares. Porque eses son miles de plazas de hostelería ilegais. Porque polo concordato a Iglesia non paga polos edificios que dedica a ensino, sanidade ou culto. Isto é negocio puro, No, Las Salle e San Francisco son os únicos legais. A Salle e San Francisco, si, eu esas cousas eiras, A Salle e San Francisco, entonces, incluso o Carmelo acaba de abrir. Desde que cambiou a comunidade femenina a masculina, acaba de abrir. Entón, todo isto tamén habrá que falalo con eles, porque estos teñen que pagar taxa turística. Teñen que pagala, e alguén a ten que recaudar. Entón, estas son cuestións concretas que eu creo que xunto co tema da vivenda e me aledo moito que falaras ti, e logo eu quero poñer aquí na mesa, porque de vez en cando hai que sacar peito. En Galeras fomos capaces de parar a un goberno e unha xunta de Galicia que querían facer un furado para ampliar un aparcamento. E ganamos. E éramos pouquiños, nas concentracións éramos moito, e fomos por vía legal, poñendo diñeiro do noso bolsillo, porque tuvemos que facer así. Por tanto, e era un goberno do PP. Por tanto, as cousas tamén iniciadas despois fan como ríos, medran e se poden ganar. Entón, eu creo que neste caso todas as persoas que estamos aquí e moitas máis temos voz, a veces temos un certo prestixio, temos capacidade de diálogo e, por tanto, pois hai que falar e logo que nos vean. E o Concello exixirse que cumpra o seu mandato, que para iso os votamos. Vale, sí, Inés. Vamos a ver, vexo aquí por varias intervencións que fixechedes varios, un tema importante e recurrente é a incomparecencia da Policía Química en todo. Se me ocurría que unha das primeiras cousas que se poden pedir é precisamente, por exemplo, na Plaza do Obradoiro. O sea, que a xente está comendo na Plaza do Obradoiro, ou como outro día vimos Pancho e eu, nas escaleiras da Universidade de Santiago,
nas escaleiras da universidade, ali arriba, todos. Bárbaro, o sea, trouxeron toda a comida e a puxeron ali, nunhas bandexiñas, enriba das escaleiras, con uns pastelinos, e estaban encantados, facéndose fotos. É un tema de policía. Claro, pero, claro, ti non podes decir máxime con que pasa últimamente na ciudad, que ti, personalmente, non pode ir de guardia municipal, nin de guardia civil pola rúa, non? Pero a quen se chama? O sea, podía ser que todos os cidadáns teñamos un teléfono e sistemáticamente... Policía local, si queres non me chuego, Non, pero non é... Vamos a ver, que todos nos concienciemos de que temos que chamar. O sea, por favor, se ve usted algo na rúa, chame, por favor, a Policía Municipal. Pero que da igual si chama. Pero bueno, vamos a ver, consignar alguén que consigne que se está chamando a Policía Municipal. E a Policía Municipal non pode estar. Unha, dúas e tres tipos periódicos que... Non podemos decir que non se o sea, consignar. Vamos a ver, hoxe houve tantas chamadas a Policía Municipal que pasaba esto e ninguén contesta. Que a Policía ten... Pois é verdad que seguramente hai moitos policías que non están cubiertas, parece ser as plantas de policía. Pero que o goberno municipal explique por qué. A ver, aquí, a primeira obra que ten a Policía Municipal, sorprendentemente, é facer que se cumpran as ordenanzas municipais. Despois diso está pois un capo, pois non sei, un coche que vai a... A primeira é o cumprimento das ordenanzas municipais, porque é policía local, non é policía nacional, ni guardia civil, ni nada, é policía local. O sea, eso quere dicir as terrazas, que el boto a lixo fora de hora, que saque unha alfombra por a janela, que come... Esa é a obriga que ten a Policía Municipal, Se o botellón está prohibido e os estudiantes os persiguen por botellón, porque os turistas o poden facer ás 10 da mañá na Praza Obradoiro. Está completamente prohibido. Pero non hai... Sí, pero Vamos a ver, a Policía Municipal, cando se primeiro, non hai Policía Municipal. Segundo, cando se lle propón algo ao concelleiro responsable, eu creo que por un oído lle entra e por outro lle sabe. Escoita, pero non fai nada. E aquí, as ordenanzas municipais, para que se ti queres que se respeten, tens que denunciar. E iso dixeron a mí personalmente. É o que estamos facendo. O tema das terrazas, pois a base de denuncia urbanística para diante, me parece que van 15 no que vai de ano. Empezamos no mes de maio. Pero tampouco non somos guardias de tráfico como para ter que andar denunciando todo isto. Pero isto é o que nos dixo, o que me dixo a mí personalmente Moretti, o sea, non estou falando de cousas raras. O sea, os temas están como están. Aquí a policía patrulla a Rúa do Vilar en coche. Está prohibido o tráfico. Outro día que había un exixente deitado ali onde estuvo mal de Arbones, pois pedironlle a documentación e nin se dignaron baixar do coche. O sea, levantouse o paisano e foi ali e entregoulle a documentación. E claro, se ves estes exemplos e os veciños veno, pois que podes esperar desta Policía Municipal e deste Concello? A mí, a única solución que nos queda, e digo claramente, é que entre as asociacións de veciños vayamos tecendo unha coordinación moito maior da que temos hoxe, porque se vamos de un en un, temos moi claro que non hai nada que facer. E eu creo que, bueno, no último ano, un pouco motivado por outro tema colateral, que é o do ocio nocturno, algo temos avanzado, pero aínda non é suficiente. E sobre estes temas, claro, o tema das denuncias, esta mañá, decíame un funcionario municipal se me podía mandar a algunha xente que o tema do ocio nocturno. Eu dicíalle, home, ao largo deste último ano algo temos avanzado nese camiño e sabemos como facer. Porque hai xente que, cando se lle di denuncia, ou pide unhas medicións de ruido,
pois dinche que eles que non o queren facer. Hai uns rapaces en Loureiros que concretamente dixen, mira, non vamos facer, marchamos da zona. E isto, eu teño aquí un WhatsApp dun hosteleiro compostelano que vive no casco histórico e que outro día un follón, problemas na porta, estes non eran os turistas, que eran ben locales. E cando se chama a policía local de noite din que non teñen efectivos. A realidade é que de noite me parece que hai, non sei se unha patrulla ou dúas, e tampouco é suficiente. Me parece que hoxe a policía debe de andar por 125 efectivos, cando en tempos chegou a ter 175. Entonces, eu creo que se non entendemos, se non hai esa vontade de pelearse con quen sexa para que se incrementen os efectivos da policía, pois, e se ademais se consinten eso que se patrulle por todos os lados a pé, porque por si acaso os chaman do outro lado, xa están no coche, poden ir correndo. Bueno, esto, vamos a ver, lo digo por ir rematando, por ir rematando, a mí me parece que esta última proposta que fai o amigo Roberto, da Asociación do Casco Histórico, de tratar de buscar unha maior coordinación, unha maior entente entre as distintas asociacións de vecinos que son as representantes dos vecinos e presidentes en Santiago, me parece moi importante para plantexar unha serie de medidas e para buscar unha interlocución máis forte diante do Concello de Santiago. Máis alá da Asociación de Hostelería, porque, a pesar de todo, parece que é a única interlocutora entre o goberno e a cidade. Eso sí que me parece que temos que tratar de eliminalo e que efectivamente o goberno municipal dialogue con as asociacións de veciños no seu conxunto e que seamos capaces de plantexarlle algunhas das medidas que aquí habedes proposto. Para eso, o único que os podemos decir é que podedes contar con o Ateneo no seu conxunto, a xunta directiva, cos seus membros, para todo canto aquelo que vaya e que empuxe nesa dirección. E nada máis, moitísimas gracias a todos por acudir a este faladoiro, a todos os vosos representantes das juntas e de veciños. Ánimo, hai que actuar, aínda podemos tratar de impulsar a resolución de moitos dos temas e nada máis. Boas noites a todos e a todos.